O Centro Asociado da UNED en Lugo inaugurou o novo curso 2018-2019 cun acto solemne ao que existiu un otrido número de personalidades da cultura e política da cidade. O acto no que participou o voceiro do Goberno Provincial, Álvaro Santos, tamén presidente da xunta reitoral deste centro lucense, arrincou cunha lección inaugural baixo título A teoría feminista como teoría crítica. A encargada de impartila, Rosa Cobo vedía profesora titular de Socioloxía do Xénero na Universidade da Coruña e directora do Centro de Estudos de Xénero e Feministas. Cada ano cursan estudos de grau máis de 2.000 alunos neste centro asociado da Universidade Nacional a distancia. Na actualidade, a oferta académica no centro lucense abrangue 23 titulacións universitarias de grau. Ten aulas en Foz, Viveiro e Monforte de Lemos.